rolda de prensa dos venres, na que facemos un pouco balance dunha semana de intenso traballo parlamentario logo da celebración dunha sesión plenaria na que asistimos. A comparecencia do Conselleiro de Sanidade, na que se nos anunciou que ao xa exemplar calendario de vacinación do que gozamos todos os galegos pois vaise ampliar a partir da vindeira semana coa vacinación fronte ao virus do papiloma humano de todos os menores de 21 anos co obxectivo fundamental de inmunizar a 24.500 mozos varóns. Ademais, coñecemos tamén que a vindeira campaña de vacinación contra a gripe ampliarase a todos os menores de 11 anos que recibirán a súa inmunización por vía intranasal, co que lles evitaremos o tradicional pinchazo que tampouco gusta a estes usuarios. Estamos a falar, en definitiva, de dúas novidades moi importantes que confirmarán que Galicia ten o calendario vacinal máis completo de todo o mundo coa incorporación progresiva de novas vacinas e a ampliación da poboación diana. Unha sesión plenaria na que asistimos unha vez máis ao teatro, o que xa nos teñen acostumados os socialistas galegos, votando en Galicia unha e outra vez a favor de solicitar a transferencia da AP9 á nosa comunidade, pero boicoteando semana tras semana e xa van 48 prórrogas a tramitación no Congreso da proposición de lei que faría realidade ese traspaso. Hai que ter pouca vergoña para non poñerse colorados cando os socialistas pulsan no Parlamento galego o botón a favor da transferencia, como aconteceu o pasado martes, para pedir á mesa do Congreso que facilite a tramitación da proposición non de lei, cando saben de antemán que a situación non vai mudar porque a presidenta socialista do Congreso vai seguir aprazando sine die a tramitación do traspaso da AP9 a Galicia. Dende o Grupo Popular imos seguir pedindo de xeito infatigable a transferencia desta autoestrada porque estamos seguros de que a xestión dende o Goberno galego traduciríase nunha mellora da seguridade para os seus usuarios e nun abaratamento das peaxes equiparándoas as das autoestradas que xa son de titularidade da Administración galega. Do mesmo xeito, que imos seguir demandando ao Goberno de Pedro Sánchez que cumpra con Galicia e que lle otorgue un trato semellante aos das demais comunidades autónomas, especialmente no caso deses máis de 2.500 millóns de euros que se nos deben pola prestación dos servicios de dependencia, porque a súa sumisión aos deputados vascos para manterse na Moncloa derivou esta mesma semana noutro novo desprezo a Galicia a facerse público que o Goberno do señor Sánchez comprometeuse nun acordo bilateral asinado para mantenerse no Goberno a achegar ao País Vasco o 50% do financiamento dos servicios da dependencia. Ao mesmo tempo que estamos seguros, pola conta que lle trae de que Pedro Sánchez vai cumprir punto por punto o acordo asinado cos deputados vascos, en Galicia sufrimos o pasado ano unha nova rebaixa da aportación do Goberno central para a prestación dos servicios de dependencia. Pasaron dunha chega do 40% no ano 2023 a unha do 34,9% no pasado ano 2024. Son máis de 5 puntos que o Goberno de Pedro Sánchez lle restou ao financiamento da atención aos dependentes galegos nunha nova burla para todas estas persoas que precisan destes servicios e que non se merecen que o Goberno de España os trate como a cidadáns de segunda. Do mesmo xeito que coa P9, dende o Grupo Popular, imos seguir loitando para que o Goberno central cumpra o establecido na lei de dependencia e, ademais de pedir que abandone os criterios e intereses meramente políticos á hora de repartir o financiamento entre todas as comunidades autónomas, pois imos continuar insistindo na necesidade de que aboneses máis de 2.500 millóns de euros de débeda acumulada que ten con Galicia, uns cartos que, sen dúbida, axudarían notablemente a mellorar o servicio que se presta actualmente na comunidade galega e que serían un respaldo moi importante cara á prestación dun servicio máis áxil, máis eficaz e que chega a un maior número de beneficiarios obxectivos
que busca, por certo, o plan de choque para a dependencia implantado polo Goberno galego o pasado ano e que incorpora medidas como a simplificación administrativa, a resolución conxunta de dependencia e discapacidade, o establecemento de vías preferentes para os maiores de 80 anos e o reforzo dos servicios de valoración. Pero, lamentablemente, a falta de proxecto político e de orzamentos cos que financiar os compromisos que asume non só a nivel interno, senón a nivel internacional están a provocar que cada día as partidas do goberno do señor Sánchez destinadas a políticas sociais se estean a reducir. O último exemplo coñecémolo esta mesma semana ao facerse público que o Goberno central vai reducir un 25% a partida anual que entregaba ás comunidades autónomas para a realización do Plan Corresponsables, un programa que naceu no ano 21 para fomentar a conciliación nos centros educativos ou as actividades de conciliación en períodos vacacionais. Esta decisión, que xa se intuía dende que o Goberno de Pedro Sánchez anunciou o pasado ano que o financiamento deste plan, que ia ser bianual, só cubría o 2024, deixando posibles aportacións para o presente ano 2025 no aire. Pero as sospeitas convertéronse en realidade fai poucos días cando na Comisión Sectorial de Igualdade se comunicou a todos os representantes das comunidades autónomas que o plan Corresponsables ia contar cun 25% menos de orzamento. E aínda máis grave que debían de ser as propias comunidades autónomas as que asumiran ese recorte. Ou sexa, xa non é que nos quiten só os cartos cos que xa contábamos para levar adiante medidas de conciliación familiar, e que, ademais, se pretende obrigar as comunidades a poñer do noso peto ese 25% que nos quitan, coa ameaza de que, de non facelo, non recibiríamos ningúns cartos do Goberno para a realización deste programa. E isto súmase ao anuncio cando os orzamentos autonómicos, como é o caso preciso de Galicia, como xa entenderán, están executados nunha alta porcentaxe, na maioría dos casos xa comprometidos noutras actuacións de carácter social, o que complica aínda máis a dotación dos fondos necesarios desde a Xunta para a efectiva realización dese plan Corresponsables. A nós resultanos sorprendente, cando menos, que o que se fai chamar o goberno máis feminista da historia comece os seus recortes en programas de conciliación e corresponsabilidade, unha ferramenta clave na loita pola igualdade entre homes e mulleres, e que no caso de Galicia, ademais, supón un agravio máis e un novo prexuicio para as políticas sociais das que gozamos todos os galegos. É unha aldraxe que se suma a ese incumprimento da lei de dependencia e a esa débeda de máis de 2.500 millóns de euros que xa ten con Galicia pola atención ás persoas dependentes. Diante desta situación, o Grupo Popular vén de rexistrar unha iniciativa no Parlamento galego exixindo ao Goberno central, e máis en concreto ao Ministerio de Igualdade, que manteña o financiamento íntegro e estable da totalidade do plan Corresponsables, sen recortes nin demoras, para que as comunidades autónomas poidamos continuar prestando eses mesmos servicios que vimos facilitando dende o ano 2021. Xa para rematar, e antes de poñerme a disposición para atender calquera cuestión que consideredes oportuna, pois aproveito tamén para convidarvos a Romaría que o Partido Popular da Coruña celebrará mañá no Concello de Opino, unha festa popular na que imos contar coa participación do presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, e tamén do presidente nacional do Partido Popular, Alberto Núñez Feijóo, que van a estar acompañados de máis de 3.500 persoas nunha xornada festiva que parece vai estar acompañada polo bo tempo, en a que gozaremos dos habituales manxares destas celebracións típicas do Partido Popular, a empanada ao polvo, a carne ao caldeiro, e que, por certo, tamén nos vai servir para celebrar o terceiro aniversario da elección de Alfonso Rueda como presidente do Partido Popular de Galicia, iniciando un novo ciclo político na nosa comunidade que estamos seguros vai continuar durante moitos anos polo ben de Galicia e polo ben dos galegos. Polo tanto, aproveitaremos mañán para celebrar xunto ao noso presidente
unha efeméride importante para o noso partido e, sen dúbida, para toda Galicia. Pola miña banda, máis nada, me poño a vosa disposición e se queredes formular algunha pregunta, pois espero e agardo as vosas propostas. Perdón? Sí. Bueno, a postura é, francamente, pois, un pouco máis seria que as que expresa o señor Besteiro. A postura é moi evidente. Dende que este goberno chegou á Xunta de Galicia, existen 7.000 profesionais sanitarios máis a disposición do sistema de saúde galego. E, polo tanto, somos conscientes de que, a pesar de todos os esforzos realizados pola Xunta, pois hai plazas que son de difícil cobertura, sobre todo en algunhas especialidades concretas. O que se esquece de decir o señor Besteiro é que esa dificultade que sufre Galicia a sufren todas e cada unha das comunidades autónomas de España, que ademais alcanzaron todas un acordo para paliar ese déficit de médicos no ano 2018 que permanece escondido nun caixón do Ministerio e dos 6 ministros de Sanidade que pasaron polo mismo sen dar cumplimento ao que era imprescindible a xuicio de todas e cada unha das comunidades autónomas de España. Polo tanto, está moi ben que o señor Besteiro se lamente, estaría moito mellor que collese un teléfono, chamase ao Ministerio e conseguise que se desbloqueasen eses acordos para que todas as comunidades autónomas poidamos dispoñer de máis profesionais e atender mellor aos pacientes, que, en definitiva, creo que é o que pretendemos todos. A Xunta está permanentemente alerta para incorporar calquera cuestión que poida facilitar e mellorar a cobertura de calquera posto. De feito, xa tomamos algunhas decisións, por exemplo, como implementar a cobertura de plazas de especial dificultade a través dos concursos de méritos, cuestión coa que tampouco contamos co respaldo e o apoio da oposición. Polo tanto, estamos abertos sempre a estudiar calquera mellora. Pero dito isto, eu volvo a repetir, no ano 2018 houve un acordo suscrito polo conxunto das comunidades autónomas e do propio goberno, entonces, por certo, presidido por Mariano Rajoy. 2 meses despois, produciuse unha moción de censura, chegou un novo goberno e, dende ese momento, ningunha soa desas medidas foi aplicada. Tal vez o Partido Socialista debería de explicar por que as medidas que lle parecían imprescindibles cando estaban na oposición lle parecen perfectamente susceptibles de ser abandonadas nun caixón durante os 7 anos que leva gobernando España. Sí. Bueno, é unha decisión, evidentemente, que teñen que tomar os propios concellos galegos, porque hai que recordar que a competencia na xestión de residuos é exclusivamente municipal e, polo tanto, cada concello debe tomar as súas decisións de maneira autónoma. Dito isto, a Xunta de Galicia leva anos colaborando cos concellos a través, pois neste caso, dun modelo, que é o modelo de Sogama, que creo que está amosando ser un dos máis sostibles e máis eficientes de toda España. Ese modelo está permanentemente aberto a acoller a calquera concello galego que así o precise. Eu, en todo caso, quero recordar que o que está cuestionándose neste momento é o modelo alternativo que propoñían Partido Socialista e BNG a Sogama, a que permanentemente están sometendo a críticas e negando a realidade de que ese modelo alternativo húmido seco estaba condenado ao fracaso. Eu espero que agora que escoitan o mismo que lle levamos dicindo durante anos por parte do Partido Popular, o escoitan de boca do Ministerio gobernado polo seu propio goberno, fagan un pouco de caso e tomen as medidas para avanzar no que todos queremos, que é un tratamento sostible dos residuos e abandonar certos prexuicios ideolóxicos que o único que están levando é a implementar modelos fracasados como estes por os que vostede me pregunta.
Bueno, os motores témolos bastante afinados, pero en todo caso é unha magnífica oportunidade para que nos poidamos xuntar cos nosos afiliados, cos nosos simpatizantes, é unha magnífica ocasión tamén para que eles lle poidan de trasladar de primeira man as súas inquedanzas ao presidente nacional e ao presidente autonómico. Polo tanto, para nós, sobre todo, é unha festa, porque para nós reunirnos coa nosa xente, reunirnos con nosos afiliados, reunirnos con esas persoas anónimas que día a día traballan por sacar adiante o proxecto do Partido Popular sen esperar a cambio nada máis que a satisfacción de ver como Galicia avanza e como España mellora, pois nos parece que é unha ocasión magnífica. E, ademais, pois facelo nas previas do Congreso Nacional, estou seguro que vai ser moi satisfactorio para o presidente Feijóo e que lle servirá, efectivamente, para cargar as pilas e chegar, se aínda é posible, con máis ganas a ese Congreso que estou seguro vai marcar un punto de inflexión importante para que se produza canto antes esa remuda do goberno que creo que tantos españois están desexando e agardando. Algúnha cousa máis? Non? Pois moitísimas gracias e vémonos nos seguintes días.